O Obradoiro buscará o domingo en Murcia a segunda vitoria a domicilio. Hai xusto unha semana gañaran en Fuenlabrada. A pesar das 4 vitorias que levas a Obradoiro, Moncho Fernández bota man da prudencia. En fronte Murcia, que acaba de gañar no Palau ante o Barça. Para Moncho, este Obradoiro aínda ten marxe de mellora. O que teño claro que a día de hoxe temos 4 vitorias nada máis. É dicir, queda un mundo por diante. Temos que facer un bo partido en Murcia, temos que estar ben hoxe, vamos a seguir medrando porque temos capacidade de mellora e os resultados pois se verán no seu momento, non nos plantexamos máis cousas máis aló do presente inmediato. Cada vez que Obradoiro topa con Murcia, o baloncesto acostuma a ter unha gardada, unha lembranza que volve, un rexistro que cae, unha historia que aparece. Ademaña e aderrado, un rapaz de 25 anos que chegou a Murcia e 4 campañas e marchou dali este verán como ídolo da bancada. O de mañá será o do seu regreso, pero tamén será o encontro para axigantar un gran inicio de temporada. O que estou pensando é que podemos facer agora, non? Se me preguntas se estou máis ledo que fai... Bueno, que por, non sei, febreiro do ano pasado, pois posiblemente, claro, tampouco vou a enganarte, non? Murcia ven dunha histórica victoria no Palau e está noveno, suma 3 triunfos, un menos cos galegos. Non cabe duda de que o partido contra Obradoiro é dunha dificultad moi alta, moi alta. Diría que tácticamente máis alta que a del Barcelona. As 12:30 deste domingo comeza. No Obradoiro segue a ser Baixa Baczynski á espera de que as novas probas que lle farán este luns aclaren o estado do seu corazón.